El de hoy fue el primer pleno de Carmen Carballo, que esta mañana tomaba posesión de su cargo como concelleira en sustitución de José Luis Baltar. Y fue el pleno también en el que los populares dejaron claro que la idea de crear una empresa pública no les convence y mostraban su desconfianza. Tampoco les gustó que el tema se llevase por la vía de urgencia. Nos vamos a estar dentro porque queremos saber o que se coce e o que hai. Pero rexeitamos definitivamente a creación de unha empresa paralela. Quédense co nome dunha consultora chamada Arnaiz, que non radica precisamente nesta cidade nin nesta provincia, pero que vai mover todos os fíos desta empresa pública. Tampoco Democracia Ourensana apoya la cuestión. Como usted no puede contratar a nadie, si quiere yo le doy un consejo que a lo mejor sí es interesante, que es crear esta empresa, que sí se podría, y crear esta empresa en un paraíso fiscal, hablar con el Instituto NOS y a ver si Urdangarín le puede dar un plan para cómo hacerlo. Pero Áurea Soto y Fernando Varela defendían la idea y rechazaban las críticas. Toda a súa exposición venlle derivada do seu coñecemento en primeira man da empresa de Deputación Urbourense. Ben, non se preocupe, non temos nem a máis remota intención de seguir os seus pasos. O urbanismo, a facenda pública, todas as cousas, un concello pode levar as cousas como estamos a levalo nós e podemos levalo como se fixo por vostedes durante os 12 anos anteriores, por exemplo, coa anulación dun plan xeral. Desde o BNG tamén consideramos que é o momento para dar este paso trascendental da creación dunha empresa pública con capital 100% público que, entre outras funcións, como xa dixemos antes, se encargue das xestións necesarias para levar adiante esta posibilidade de creación de vivenda pública. Vías de urxencia é o que fan vostede no Parlamento galego, lectura única dun proxecto de lei importantísimo de recorte do dereito dos funcionarios e actuar por decreto a nivel de Estado, con situacións que afectan os dereitos fundamentais dos traballadores.